cultílogo, e transcorreron os días e os anos, e veu a morte e o pasou a súa esponsa por toda a extensión da fraga, e desapareceron estes seres e as historias destes seres. Pero detrás de todo, reventaba e revivía, erguíanse outras árbores, e encurvábanse outros homes. En as covas bulían camadas recentes, e a trama do tapiz non se afrouxou nunca. E ali están, con súas loitas e os seus amores, coas súas tristuras e as súas ledicias, que cada quen cree inéditas e como creadas para él, mas que non son sempre as mesmas, porque a vida naceu dun só berro do Señor, e cada vez que se repite, non é unha nova voz a que a ordena, senón o eco que vai e volve desde o infinito ao infinito.